Boa, son Muki, son a persoa que está detrás de Muki Xogos. Hoxe vou vos presentar o xogo de cartas cordadas, trasnadas camiño do cumio. Hai un tempo decidín unir dúas das miñas afeccións favoritas, o montañismo e o xogar en xeral, e desenvolver un xogo de cartas de escalada e alpinismo. A idea xurdiu un día tomando un café cuns amigos en Baleira, en Lugo, antes de ir escalar. Sin embargo, a idea original era un xogo de mesa, con taboleiro, fichas, dados, cartas. Un día que estaba facendo unha travesía por picos de Europa, dime conta que é unha mochila único que levo é unha baralla de cartas. Entón decidín adaptar o xogo original só a cartas. Así, por exemplo, aquí temos, esta era a idea original feita en cartolina do taboleiro do xogo, que nesta versión do xogo converteuse no en vez das cartas. Cordadas é un xogo de 2 a 6 xogadores, está en galego e en castelán, e aínda que a temática sexa a escalada e o alpinismo, calquera co pode xogar porque se basea nun código de cores.